Exacto, nada, xa sabes que comezamos a semana pasada, faleivos da Vía König, nesta ocasión, pois, quero quedar na cidade de Lugo, dar tamén ideas para facer por aquí, e quen me coñece, pois sabe que unha das cousas que máis me gusta na vida é camiñar por Lugo cidade, sair a contorna natural, bueno, non será o único día neste verán que fale de rutas e posibilidades para camiñar por Lugo, pero hoxe quería comezar falando dos Muíños do Mera, que é unha das rutas máis fermosas non só de Lugo, sino de Galicia. Está moi recomendada en xeral, tanto a nivel prensa como a nivel expertos en sendeirismo, en natureza, etc. Eu pois son un namorado desta ruta, fixena de feito esta mesma semana, e pareceume interesante falar sobre ela aquí no noso espazo de Radio Lugo en Viaxando con Guido, porque creo que é unha ruta especialmente interesante para facer no verán, especialmente en días de calor, como a hoxe ou como a moitos días que tivemos aí altas temperaturas, como unha zona con tanta sombra, con tanta arboreda, creo que é moi boa para esta época do ano. É en todas as épocas do ano, pero esta ruta dos Muíños do Mera é moi recomendable para agora. Sempre digo que a Ponte Romana de Lugo é un bo kilómetro cero para facer rutas, de feito xa digo, falarei de máis. Tamén valería para esta o Parque Rosalía, que tampouco está tan lonxe, está máis preto do centro para quen queira reunirse con amigos pois nun lugar céntrico, pero xa digo, tanto o Parque Rosalía como a Ponte Romana pode ser un bo lugar para comezar. Despois podemos atravesar a pasarela de San Lázaro, que temos ali o conxunto histórico-artístico de San Lázaro, co seu cemiterio, igrexa e antigo lazareto, un conxunto milenario, e logo camiñando pola outra beira do Miño, digamos, a que está enfrente da cidade, digamos, ímonos achegando a Ponte Nova, que xa non é a máis nova, pero bueno, onde está o Monte Segade, e onde a partir de aí podemos achegarnos xa ao río Mera e os seus muíños, que, bueno, teñen a súa historia. Son muíños que no seu día foron abastecedores de fariña para Lugo. Tampouco é casualidade que a Ponte sexa un barrio panadeiro tan cercano, no? O río Mera, así que ten etnografía por un lado e natureza polo outro, e bueno, moitas outras virtudes, pero dende logo é unha ruta que recomendo para este verán. É unha ruta que ten ao redor de 10 kilómetros de distancia, non, Guido? Sí, bueno, oficialmente sí, pero como todas sempre hai alternativas. Neste caso, a ruta oficial é lineal, entón se facemos esa alternativa sería ida e volta polo mesmo sitio, pero se pode facer facendo alternativas pois por toda a zona de Orbazai, volvendo por diferentes lugares, así que se pode adaptar ao tempo que teñamos e as ganas de camiñar que teñamos. Que eu teño feito, non fixen a ruta inteira, pero sí que buscando pois nestes días de calor, non, algún lugar onde refuxiarse un pouquiño preto da auga, preto do río, así quizáis que tampouco este moi masificado, non, porque xa a zona dos Robles, a zona do Club Fluvial xa sabemos que é onde vai todo o mundo, non, a bañarse, etcétera, pero teño ido cos colegas por aí, e sí que é certo que é unha zona moi fresquiña, moi agradecida, non, eso sí, que ten bastantes pendentes. Sí, eso sí, pero bueno, ten a virtude, como ben dís, que, por exemplo, a diferencia do paseo que podemos facer polo Miño, bueno, o chamado ecolóxico, no? Ese percorrido completo, ou polo Rato, a diferencia é que no caso do Mera é todo sombra, absolutamente todo sombra, no? Entón para o verán é perfecto, ademais visualmente, bueno, estes días xusto compartín un montón de contidos por se a xente os quere ver aí en Guido Guía. É precioso, o sea, é super fotográfico, super rico visualmente, é moi de paisaxe de bosque máxico, encantado, non? Totalmente. Bueno, a virtude que temos aquí de ter auga, incluso nesta época, unha cantidade de auga importante, esas fervenzas pequenas que temos tamén neste río, e bueno, ao final é un afluente máis do Miño, así que podemos conectalo perfectamente con moitas outras rutas. Antes de cambiar de tercio, Guido, con que lugar, con que, como lle chamarían agora a chavalada, con que spot te quedas desta ruta? Pois o primeiro muiño que nos atopamos, onde comezan as pasarelas de madeira, eu creo que esa zona é particularmente fermosa, a auga corre rápida aí, entón hai unha caída importante, e o conxunto etnográfico pois é moi bonito. A parte, ten a virtude de que, como está bastante preto do inicio da ruta, para quen queira facer só un tramo, pode ir ata ali, facer esa pasarela completa ata o final e logo xa volver.
Bueno, pois falando de todo un pouco, falamos agora desta ruta dos muiños do río Mera e temos aí no horizonte tamén, Guido, queríanos falar do Festival do Mundo Celta de Ortigueira. Efectivamente, bueno, é o meu festival favorito, entón non podo fallar esta cita de falar de Ortigueira xusto agora que comezou. De feito, estiven onte na súa apertura. Este é un ano especial porque se cumplen 50 anos da fundación da Escola de Gaitas de Ortigueira, así que medio século de historia a Escola de Gaitas de Ortigueira, que é fundamental na historia do festival. Insisto, 1975, e no 78 comeza o festival, ¿no? Por esa razón, este ano, en lugar de 4 días, son 5, teremos ata o domingo. Hai grupos espectaculares, mañá estará, por exemplo, la Botín-Surrián, o sábado estará Milladoiro, Fluc, Alana, bueno, hai grupos moi especiais, un montón de actividades, incluso unha vila celta, que é unha novidade que lle meteron este ano, con moita gastronomía e demais. Bueno, Ortigueira sempre ten moitas actividades. Eu levo indo dende 2003, que fun cos amigos do colexio, do instituto, por primeira vez con 17 anos, e levo indo dende 2003, só fallei un ano. Este ano, ademais, comecei a colaborar co Concello de Ortigueira, descubrindo Ortigueira con Guido Guía, que fixémolo hai un mes, así que, bueno, estou agradecidísimo porque é conectar unha paixón, algo que me encanta, pois con o meu traballo, non? Claro, a ti non fai falta que che preguntes se no Ar de Lucus vas de Romano de Castrexo, non? De Castrexo. Sí, no, eu son un gran fan, bueno, por suposto, da historia antiga, digamos, e logo tamén deste mundo celta, no? Que tanto potencia Ortigueira, que tanto potencia Carlos Núñez ou outros artistas galegos que están moito nesta dinámica de conectar a Galicia con Bretaña, Irlanda, Escocia, todos eses recunchos atlánticos, todas esas nacións celtas que todos os anos se reúnen en Ortigueira, tamén en Lorient, na Bretaña, en moitos outros festivais, pero creo que ten esa riqueza de conectar culturas, de conectar povos. A mí resultame moi emocionante. De feito, onte xa comprei a camiseta deste ano, que ven con distintas palabras nos idiomas de todos estes países, e pareceme que é moi especial. Por certo, xa que falabas de Carlos Núñez, outro día podíamos ver unha imaxe espectacular porque saiu, para todos aqueles que non o saiban, celebrabase no Monte do Gozo un festival, o Gozo Fest, actuaba Maná, aquilo estaba a rebosar de xente, e saiu Carlos Núñez a cantar con Maná, un momento tamén de reivindicación da cultura galega moi importante, moi potente, porque esa imaxe eu creo que deu a volta ao mundo, Sí, bueno, eu tiven a sorte de coñecer a Carlos no 2014, cando eu vivía en Francia. Uns amigos ingleses presentáronmo e convertémonos en moi bons amigos, constame que é mutuo pola súa parte. Coñecendo, descubrí moitísimas cousas sobre el. Bueno, eu xa fun admirador del dende neno, dende os 11-12 anos que fun por primeira vez a un concerto del, pero coñecendo a Carlos descubrín cousas moi grandes, como que tocou para 2 millóns de persoas en Roma, cando fun con eles de xira por Francia, en Chía, pero en días casi continuos, pabellóns de 4.000, 5.000, 6.000 persoas con entradas de 40 euros para arriba. O sea que temos un artistazo mundial e un gran embaixador da cultura e da música galega. Bueno, pois un xoves máis, un episodio máis de Viaxando con Guido. Xe descubrimos a ruta dos muiños do río Mera e tamén falamos un pouquiño do Festival do Mundo Celta de Ortigueira que está tendo lugar estes días. Guido, a ver con que nos sorprendes a vindeira semana. Moi ben, moitas grazas, Alex, e vémonos a semana que ven. Graciñas, Guido.